Vai alá máis dunha semana da celebración do pleno no que o grupo de goberno, formado únicamente polos 5 edís de Rianxo en Común, non foi quen de sacar adiante a súa proposta de organización, o atoparse de cheo co voto en contra do resto das forzas da corporación. Para o PSOE transcorreu o tempo suficiente para que o equipo de goberno entenda da necesidade de chegar a un acordo que permita a constitución dun goberno coa maioría suficiente para mellorar o funcionamento do Concello. De aí que de novo lle volva a tender a man. Na primeira e na única reunión que tuvemos con eles manifestamos de forma clara que a intención do Partido Socialista era chegar a un acordo con Rianxo Común para facer un goberno estable que entendemos que son as garantías suficientes para que Rianxo teña ese desenvolvemento óptimo e lle permita sobrepasar esta situación que vimos facendo nos últimos 4 anos. Nos encontramos con que de forma continua se nos alude a inversión de tempo a que están sobrecargados de traballo e nós lle estamos tendendo a man de forma continua a que busquen alternativas de goberno, porque senón vemos que en 4 anos Rianxo non vai avanzar. Están cunha premura grande en tomar decisións en moitos casos desacertadas, e eso nos leva a estar intranquilos. O voceiro socialista quixo tamén facer unha serie de puntualizacións respecto ao voto en contra emitido no pleno de organización, xa que o seu xuízo non se está a entender o suficientemente ben o seu posicionamento naquela sesión. Solo lle puxemos unha condición, que era que non superara ese importe de 123.000 euros que fora digamos que a cuantía destinada pola corporación anterior na anterior legislatura, e exixíamos que houbera un teniente de alcalde a dedicación exclusiva, porque entendemos que por lei lle corresponde e entendemos que por funcionamento é o máis operativo. Nos están tamén querendo facer ver que o noso posicionamento nos órganos colexiados é referente ás retribucións económicas que hai en cada un deles, e non é certo. É dicir, o noso posicionamento simplemente é intentar participar en todos os órganos colexiados que poidamos, por operativa, por coñecemento de información e para poder fiscalizar a labor municipal e poder axudar aos rianxeiros e rianxeiras en que o Concello mellore. Non temos unha finalidade económica, ao contrario. Rial insiste en que os verdadeiros prexudicados por esta situación son os propios veciños, que ven seriamente mermada a atención que se lle presta dende o Concello.